A Avenida das Carolinas de Vilagarcía rexistrou ata tres atropelos nos últimos meses. Os veciños da contorna reclaman ao Concello que tome medidas de seguridade para evitar máis accidentes. Entre as súas propostas, a principal é recortar a beirarrúa para aumentar a parada de bus e protexer especialmente aos escolares. El recorte de las aceras es, de esa manera, el autobús escolar le permite girar, ponerse en posición de parada, lo cual impediría que los atascos que van por la mañana y aumentaría sensiblemente la seguridad, sobre todo de los niños, de los padres y de los abuelos. Sinalizar os pasos de peóns e aumentar a presencia policial son outras das medidas que reclama a asociación. Nosotros de la Asociación de Vecinos Fonte da Coca también hemos solicitado la instalación en su día de focos de iluminación de los pasos de peatones. Aquí, como podéis comprobar, se ha puesto uno, pero obviamente es una avenida donde hay mucho tráfico, tanto de automóviles como de camiones, porque la entrada y salida de Villagarcía. Aquí lo que demandamos es mayor presencia policial y también pues bandas iluminatorias en los pasos de peatones. Dende a asociación rexeitan a posibilidade de poñer semáforos, xa que se trata dunha das arterias principais de Vilagarcía. O que si verían con bos ollos é a colocación de lombos. Nosotros no tenemos ningún inconveniente que se ponga lombos. En la avenida Rodrigo Mendoza, que está al lado, hay lombos y también pasa camiones. Es una posibilidad. Todo lo que sea reducir la posible siniestralidad, bienvenida sea. Pero nosotros aquí semáforos, como puedes ver, cortarías todo el tráfico de camiones, distribución, etcétera, etcétera. A asociación xa enviara un escrito ao Concello reclamando estas medidas. A proposta de ampliación da parada do bus foi aprobada, pero casi un ano despois aínda non se comezou a obra. Os veciños mandarán outro escrito á Ravella. Lamentan que as administracións agarden a que pasen desgrazas para tomar medidas.